vos ainda vades de excursões. Antes havia que trabalhar. Pero antes non había excursões. Porque- As excursões que iba era mellor ir hasta Sabarís, ou ir ao mellor así ao monte. As nenos así como vos, Sí, os nenos como vos, traballábamos, aproveitábamos despois do colegio. Había que axudarlle na casa. ou ir a apañar erva, ou ir coas vacas, levar unha vaca, un pombalado, Sí, ou sí. o que se mandaran. E nós, como non queríamos Vos ir, fostes todas como a reis. nós como non queríamos ir, xa vamos ir para as vacas para tal sitio. E íbamos, cada unha con unha, éramos 3. Entonces, nos tirábamos pola vaca para chegar alá pronto. A punta era largo, para chegar alá e dar a volta, pero deixamos de comer algo, pero nós o que queríamos dar a volta, viste. Chegábamos a casa e meu pai dicía, pero xa estades aquí? Sí. Nós xa fomos para lá e para cá. E dicía ele, pois agora volvedes. Sí. Había que dar a volta para chegar para o sitio outra vez.